Festa, cultura e historia danse cita sobre a area incrible desta praia de San Román. Estamos na 9ª edición da Romaxe Vikinga no Vicedo. Pois hoxe temos a Romaxe Vikinga aquí todo preparado, está a punto de chegar o barco vikingo á praia de San Román. Son 9 anos xa, se non me equivoco, desta festa. De onde nace esta idea? Bueno, a raíz de unhos achádegos que houve na praia de San Román, nesta praia, unha asociación de comerciantes foi a que impulsou eso, co apoio do Concello. Xa non sei se medrando, pero polo menos consolidala, penso que está consolidada, pronto seríamos festa de interese turístico galego, aínda que sempre tratamos de manter un esquema, digamos, básico de actividade, que sería desembarco agora, actividades pola tarde, a boda vikinga, que sempre gusta moito, o enterramento, porque hai que ter un pouco de todo. Como tes o teu espírito hoxe? É máis cristiano ou é máis vikingo? Bueno, pois curiosamente quizá máis vikingo, porque tratamos de dar a coñecer esa cultura, non? Onte, por exemplo, no pregón falouse bastante diso, de certos mitos que hai sobre os vikingos que non son certos. Se lavaban máis os vikingos que os cristianos. Pois aquí temos un campamento de vikingos, os locais da xente de Vicedo non lle pareceu moi ben que vichéramos aquí de visita e parece que hai que defendernos dos locais e, bueno, os textos din que os vikingos somos ben parecidos, as mulleres non debían caer na tentación dos homes ben limpos e guapos dos vikingos. Canto tes de vikingo ti dentro? Hoxe teño o 100% alma vikinga. Pois nos encanta. Vamos a Decatoira, vimos a esta, é unha cosa que... Ya que hay una pequeña brecha y que están colándose por aquí, por el norte, pues vamos a intentar reducir un poco esa brecha y pararlos un poco. Podemos decir que os vikingos non veñen en son de paz? Diríamos que vienen a comerciar entre comillas. Un placer que nos hayan invitado aquí, un lujo y una satisfacción el poder colaborar con esta fiesta que es inmensa. Só unha palabra, espectacular. Espectacular, dixeste de lo vos, además vaise ver nos vídeos, nos medios, ao que vistedes hoxe, non ten... É a verdade que estou ainda un pouco emocionado porque, digamos, participei na fundación, medio son un artífice, lembrome de unha asociación que, por desgracia, se desfixo, que era a Asociación de Comerciantes ACIA, que o primeiro ano foi a que veo a falar comigo para facer isto parecido. Lembrome e agradezcolle a Protección Civil que están aí constantemente, dos cabaleiros que temos en Rías Altas, a Asociación de Cabaleiros, agradecer tamén a xente de San Román, de todo o Concello do Vicedo e de fora, dos remeiros, compañeiros, como non, que estamos aí. Vicedo non só ten as praias, non só ten a gastronomía, non só ten o fociño do porco, senón que tamén ten a Romaxe Vikinga que vai perdurar xa na eternidade. Interesantísima festa, precioso entorno, maravilloso Vicedo. Aquí vos espera o ano que ven.